Lugo Ben. Esa é a campaña da Deputación de Lugo presentada esta mañá na segunda xornada de Fitur. Como objetivo, impulsar o turismo dende un punto de vista tecnolóxico, achegando ao visitante a unha realidade máis natural. Pois o que queremos é que a persoa que nos visite elabore o seu propio itinerario, elabore o seu propio viaxe. Cada vez as persoas utilizan máis o mundo digital para facer as súas visitas, os seus itinerarios, as súas vacacións. E, polo tanto, o que queremos é, con dúas aplicacións que presentamos, que Lugo 360 e Inventrip, que el mismo elabore a súa ruta, o seu itinerario, que quere ver. Unha grande expectación a que xerou esta campaña presentada hoxe polo presidente da Deputación, José Tomé, acompañado por un embaixador de luxo como o meteorólogo lucense Martín Barreiro. É unha honra, sen dúbida, que me ia dicir a min, un rapaciño de Lugo, que podería falar todo o apaixoante que hai na miña provincia, na miña casa. E a verdade é que é unha honra e de verdade que o digo que o conto de corazón, conto de verdade. Por eso non me custa moito falar ben de Lugo, porque hai moito que contar e moito que descubrir. Lugo mostrouse como un balcón de natureza infinita a través de dúas aplicacións gratuitas para dispositivos móviles, Inventrip e Lugo 360. Dúas maneiras de acompañar aos nosos visitantes e turistas, que eles mesmos descubran a provincia dende un punto de vista persoal. Todo o que aportas digitalmente non o vas a topar nos sitios, entón a aplicación é unha especie de guía que te vai aportando cousas e que te vai suxerindo cousas para precisamente que a túa experiencia sea máis intensa, máis rica, é algo realmente útil. 2.500 puntos de interese estarán recollidos en Inventrip. Elementos do patrimonio cultural e natural, rutas ou mesmo aloxamentos e gastronomía ao alcance dun clic. Moito por descubrir de cada un dos 67 concellos dunha provincia. Que ten unha variedade natural na súa paisaxe, a máis grande de Galicia territorialmente e a máis variada de Galicia. Praias con ondas, sen ondas, acantilados, praias de area limpa, polo interior, cumios con neve no inverno, e os vales do sur son increíbles, a auga quente dos ríos, a cidades como Lugo que te acollen, nas que disfrutas, nas que parece que estás facendo unha parada no tempo. Entornos virtuais que tamén permitirán ao usuario vivir unha visita inmersiva da man de Lugo 360. Recrear a sensación de percorrer 25 localizacións como esta, complementando as experiencias dun viaxeiro cada vez máis digital. A provincia que me encanta, tanto a cidade de Lugo como a provincia en xeral, ten unha zona de costa espectacular. O ano pasado, de feito, fixe un reportaxe sobre Viveiro, a parte de Ribeira Sacra tamén, que moita xente pensa que Ribeira Sacra son ali un río que fai unha curva e ten un mirador, que moitas veces a xente pensa eso, que foi unha Ribeira Sacra e vin o río. Digo, non, é algo moito máis grande e que ten moito valor, ademais. Unha clara aposta da Deputación por difundir os atractivos da provincia, incentivar as visitas e, por suposto, mellorar as experiencias desas estancias na nosa terra. Agradecerle a la Diputación Provincial de Lugo y nominativamente a su presidente toda la labor que está haciendo, todo el trabajo que está realizando para visualizar la provincia como un todo. Inventrip e Lugo 360, dúas aplicacións competitivas e accesibles que farán máis sinxela viaxe por unha provincia chea de segredos e encantos.